Queríamos darlle tamén voz a eses bares, a esas cafeterías que están a preparar almorzos diariamente, non? 19 locales, finalmente. Eu estou moi contenta porque a primeira edición sempre é un número menor, esperamos que para o ano será máis, pero ademais a xente ainda está saindo destos 2 anos terribles, con problemas a veces de servicio, é verdade, que estar preparando, ter preelaborado ponte almorzo, máis o tránsito habitual diario de cafés, non todo o mundo pode chegar a ela, non? Así que estou moi contenta coa participación. Dentro do heteroxéneo que é o noso sector había que chegar a todo o mundo. Xa na cidade facíase un evento que estaba moi ben, que era o Ponte de Tapas, había que buscar a forma de ampliálo. O que así máis rápido o que pensamos era que o Ponte Almorzo era unha solución para, sobre todo, a xente que traballa cos cafés da mañán, que traballa cos almorzos. A verdade é que somos unha cidade onde gusta moito almorzar.